son Kevin José e a Galega vai facer un especial sobre min. Así que tédelo que ver. Recordade, eu son Kevin José, vale? Son eu, Kevin José. Na Galega. Era visto. Hip hop. Onte vi un programa na NTV sobre a chavalada das cidades. Os tipos son igual de burros ou máis que o meu Kevin. Agora, o que tal fan? Que maravilla, que creatividade. Cantan o rap, bailan o hip hop. Xa vos digo, creatividade. Xa podían aprender algo os pandorcos de Lamé. Que, chiquitín, que faz? Nada, facéndolle unha xaula pos grilos. Merda, digamos, ti parece normal. Que satisfacción vas quitar de andar aos grilos? Pois matar o tempo, papá. Ese é o problema vosso da xuventude, home. Dedicamos a matar o tempo en vez de vivir a vida a tope. A ver, que fixeches hoxe? Pois hoxe fun con Milucho a tirarlle pedras aos gatos. Tan pailán e atrasado ese. Ti sabes o que é o hip hop e o rap? Sí, iso que fan nas cidades, como Milladoiro, Arteixo... Aí está, Lameiro, máis pronto ou máis tarde vai ser unha gran cidade tamén. Entendes? E ti tens que estar a última. Ti vas te converter nun artista urbano que expresa a súa frustración a base de creatividade e de ser moderno. Pero eu non sei se saberei facer iso. Sabes, sei no eu que o sabes. Sí, mira, vamos ir a Santa Comba a feira e vouche comprar un chándal rechamante e fardón. Xa verás. E alá fomos. Porque para ser un artista urbano, o primeiro é ter unha pinta fardona. O talento ven despois. Que maneira de tirar os cartos, home. Porque o chándal feo non é. Pero é que lle queda 4 tallas grandes, polo menos. Non vai estar cómodo para facer deporte. Que tan ignorantiña es, Elvira. Falas por non estar calada, O chándal xa non é unha prenda deportiva. Ai non, e logo que é? Para ir ás bodas? Non, ya non. O chándal é para cantantes urbanos. Mira pa aquí. Kevin, ensínalle a tua nai como lle pegas ao rap. Vale. Aí vai, Lo que pasa en las calles de Lameiro, yo te lo cuento, con mi proximidad, mi sinceridad, mi honestidad, mi legitimidad, porque mi nombre es Kevin José, el rapero de Lameiro, Kevin José, el rapero de Lameiro. Inventa criatura. Que maravilla, saelle todo de dentro. Pero é porque canta en castelán e non en galego? Porque o galego está ben para falar de ferrados, de bullar os millos, de ir ás vacas e tal. Pero non. Para iso, para expresar os sentimentos da xente dos suburbios, está mellor o castelán. Como fan os negros dos guetos de Nueva York. Pero parece que quedou atascado aí nese cacho. Pasa ya ás veces, para hacer... Kevin José, el rapero de Lameiro, Kevin José, el rapero de Lameiro, Kevin José, el rapero de Lameiro, Kevin José. O tipo, cando non sabe que dicir, alarga o estribillo así varias veces, non? Ata que se lle ocorre algo. Agora, cando dá cas palabras xustas, é unha maravilla. Bota para fora todas as inquedanzas que ten no corazón. Mi cuerpo se resiente, es lo que siente, es lo que pasa, es la verdad. He bebido mucha Fanta y mi vejiga no se aguanta. Por vai o retrete que o tes aí, home. Gracias, brother. Mi nombre es Kevin José, el rapero de Lameiro, Kevin José, el rapero de Lameiro, Kevin José, el rapero de Lameiro. Aquí é criminal, Tío, vaya maneira de aniquilar a rima. La boca, payaso, que saberás ti. Que aburra un santo, Moncho, que aburra un santo que leva 3 horas repunando. Ademais, para cantar hai que ter música, ou que hai que ter unha letra un pouco aquelada, que non podes cantar o primeiro que se che pasa pola cabeza, home. Pero bueno, ainda se for unha desas cabezas que pasan cousas, como a de Albert Einstein, pero pola de Kevin, pasan moscas e de cando en vez. Vos non tende nin idea do que é o rap, payaso. Home, unha cousa sí que teñen razón, Cando pasas moitas horas de lado de Kevin, escoitando cantar e cantar, entrenche unha gana de collelo polo pescozo e aganalo. Desde noche estoy en cama con mi guitarra, para descanso, porque yo nunca me canso, me la paso rapeando. Mi nombre es Kevin José, el rapero, Kevin José. Estou por ir ao seu cuarto e meterlle a almofada na boca a ver se se cala. Non utilices a violencia contra un rapeiro, Elvira.
Non vai ser que provoquemos unha guerra de bandas. A banda de Laíño contra a banda de Lestrobe. Quieto. Kevin conseguiu o que busca todo rapeiro, que os seus temas atorden as mentes da xente. Pero non porque as súas letras falen de cousas que impacten nesas mentes, non. Senón porque non hai Dios que as aguante. Esta sopa está caliente, se siente, se presiente, mi lengua se resiente. Al metérmela en la boca, el dolor que me provoca. Se me pasa como un trago de gaseosa, de la marca Revoltosa. Son Kevin José, el rapero de Lameiro. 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 Kevin José. Non sabedes lo aliviado que quedei, amigo. Cando desapareceu ese ruido constante que me levaba rompendo a cabeza toda a semana. A ver, chiquitín, non lle tomes a mal, home. Tu nai leva a violencia no xen, herdounos de tua avó. Pero que lle pasa? Non te gusta o que fago? Non te gusta como rapeo o que? Non é iso. Ti rapeas ben, home. O problema é que nas túas cancións nada máis que falas de vivencias persoais, entendes? Claro. Por que nos imos enganar? A tua vida é un aburrimento que non lle interesa a ninguén. Bueno, iso pode ser, pero a mellor o que podo facer é meterme a delincuente como fan moitos rapeiros e así tería sobre que falar. O que podes facer tamén é deixar o rap, home. Tens que buscar outras alternativas, outras formas de expresión para soltar a túa creatividade, entendes? Ainas. Xa, pero que fago? Bailar. O breakdance, coñeces? Sí, iso de... Vale, eu vou poñer a cinta e vos mirades, Ben, o primeiro que vou facer é o Moonwall, vale? Moonwall, aí vai. E agora para atrás, o Moonwall. E agora vou po chan e vos mirades tamén, vale? Que espectáculo tan lamentable. Mira el peito, parece unha tartaruga cando cae boca arriba. Pois a min recórdame máis ben a unha miñoca cando tronzas co sacho, Macho, por que permites que o rapaz faga o ridículo dese xeito? Era para ver se lle pega algo do estilo urbano que teñen os chavales da ciudad, home, pero eu non quero que sexa un pailán como seu pai. E vou facer. Ben pensado. E aplaudo a tua iniciativa, pero non hai nada que facerlle, non o ves? Ben se ve que sacou o corpo atrofiado da tua familia. Oe, Moncho, non che sería mellor quitalo do baile, do rap e todo eso e metelo a que faga grafitis, que tamén é un arte moi urbano, non? Sí, que eu quero que o poña por Lameira adiante a facer pintadas nas casas, vai te dei, home. Ai, pois cuidado, que hoxe en día os grafiteiros están moi cotizados. Sí, mira, ven no xornal de hoxe, mira. As obras do misterioso artista do grafiti, Bansky, cotízanse por millóns de dólares. Señor, é todo un B, porque esta xente vive no anonimato, entonces non lles anda facendo encima, entende? Non, quen sabe, calquera día fixase en él, igual consigue gañarse a vida como pintamonas. Pois, vou non pensar. Arregar, mira, Botarei os cacahuetes, a ver se para. bota, a ver se lle pasa o espasmo. Pensando que iso do baile dábaseme ben, Dase, che fillo, ti tes un talento natural, home, claro que sí. O que pasa é que hai que ser prácticos na vida, Kevin. O baile non dá carta. En cambio, o grafiti, forraste. Xa, pero é que eu non sei pintar, papá. Bueno, carallo, como se souberan os grafiteiros. Xa o de menos, home. Hai que saber pintar é o teu nome. E ti sabes, non? Pois xa está. Ti pinta o nome canto máis grande, mellor, así moi grande. Despois sacámoslle unha foto, colgámoslo en internet e veña. A ver canto ofrecen pola túa obra. Xa, pero e se me pilla Garda Civil facendo a pintada, que? Lévame preso. Non fagas no cuartelillo da familia, payaso. Ti tens que tirar máis pa un polígono industrial, así de noite, sabes que non hai rata, que hai moitas paredes grandes, pintas ali, ras, pum, cuidado, Cuidado, pon a capucha que non te identifiquen porque o anonimato nesto dá moitos puntos. Kevin José. E fixo todo o que lle dixen. Puxo a capucha, marchou para o polígamo e fixo a pintada máis grande de toda a comarca dos Ayas. Lástima que escollese malo sitio. Matalo era pouco, macho, matalo era pouco. Pero ti viches como me estragou a fachada da nave. De onde sacaría esas ideas? Pero a ver, don Anselmo,
Xa non se acorda. Se foi vostede o que me animou a que o puxese a facer grafites. Sí, home, sí, pero coa cantidade de paredes que hai en Lameiro tivo que ir a fixarse precisamente na miña. Mireo polo lado bom, Agora ten unha obra de arte decorando a nave. Que maravilla, Quedei con ela, é un regalo. Sí, gentileza de Moncho, E seguro que co tempo se revaloriza. Moncho, mañá destas horas quero a nave como estaba antes. E naturalmente os materiais desconto chos do soldo. Botei 2 días borrando a pintada que a Kevin só lle levou 5 minutos facer. Home, hai que mirar polo lado bo, non? Vese que o tipo é capaz de facer obras destinadas a perdurar. O problema é que Lameiro ainda non está preparado para a cultura urbana. Que atraso. E o chándal tamén? Tamén, neno, tamén. Vou levar ao feirón a ver se me devolven os cartos, ou polo menos que me dean un da túa talla, para que che sirva para as clases de xinasia. Perdoa, papá. Falleite. Non, home, non, que va, tranquilo, non penses eso. A culpa foi miña, home. Ti estabas feliz, eras feliz, un chaval normal, tuzariño e pailaroco, como ten que ser. Sí, iso déseme ben, Pero mira, hai unha cousa que non entendo. O qué? Mira, eu puxen a capucha cando fun facer a pintada, non? Sí. Para quedar no anonimato, como me dixeches ti. Pero o que non entendo é como don Anselmo puido saber que fun eu quen fixo o grafite. Quen sabe, filho, quen sabe. Se cadra porque don Anselmo é moi listo, Ou porque ti tes un estilo propio inconfundible, ou a mellor foi porque puxeches na pintada Kevin José, así en grande. E mira, cadra que ti é o único Kevin José que hai en Lameiro. Entendo. Pode que nunca saibamos a resposta. Está eso. Mira, mellor esquecer o asunto este, vale? Ti volva a tua vida de sempre a cazar a grilos, a poñer barrenos no río, a meterlle petardos polo cu aos cans, Pa! Vale, niña. Chao. Pode que non sexa un xenio, pero é tan guiado e tan obediente que dan ganas de comelo vivo. O intercambio... O meu Kevin apuntouse a un programa de intercambio de estudiantes. A cousa funciona así. El vai para o estranxeiro un mes e a cambio mándanos un estudante de fora a vivir con un noso. Home, eu non son moi amigo de meter xente de fora na casa, descoñecidos, pero, mira, paga a pena se nos imos librar un mes de Kevin. Que, meu rei, xa decidiches a que país queres ir de intercambio? Sí, a Ibiza. Ibiza non é un país, está en España. Pois Milucho di que non se dá chegado un coche. Porque é unha illa, mamalón. Que tan ignorante, A ver, esquece Ibiza e pensa noutra opción, Ben, pois seguramente me decante por ir a Disneyland París. A de onde sacas ti que Disneylandia é un país, Home, papá, porque Disneyland é o reino da fantasía. E se é un reino, é un país. Ou España que non é un reino. Mira, non quero alimentar a polémica de se o reino de fantasía de Disney é ou non é un estado lexítimo. Pero agora, dígoche que non é boa opción para ir a estudiar un idioma Disneylandia. Pero por qué? Porque non te vamos a mandar a estudar afora para que veñas falando como o Pato Donald. Pois sí que molaba, Que tan payaso é o tipo, É que ben imita o Pato Donald, vese que ten un oído para os idiomas. O que pasa é que, eu que sei, que idioma vai aprender, Onde o mando? Moncho, estarás de acordo conmigo en que Kevin o que necesita é aprender un idioma con proxección internacional. Estou de acordo, estou. Pois daquela os 2 mellores sitios onde podes enviálos son Santander ou mellor ainda Valladolid. Pero don Anselmo, neses sitios, a máis que falan castelán. Sí, pero falan ben. Non como aquí en Lameiro, que só farfullades. Si, home, si, é unha opción, pero... É que o intercambio ten que ser con outro país de Europa. Pois daquela manda a Finlandia. Para que aprenda finlandés? Non, pero que aprende español. En Finlandia? En Finlandia, sí, en calquera sitio do mundo é mellor que Lameiro, ata Finlandia. Razón non lle falta, Os de Lameiro falamos tan mal o castelán que cando imos á Coruña temos que levar un intérprete. Sí, para que nos entendan as dependentas de Marineda City. Pero, a ver, hai que ser sensatos. Eu se mando ao meu Kevin José ao estranxeiro será para que aprenda un idioma de fora. O castelán pode aprendelo na casa, escoitando a COPE ou lendo Marca ou... Non te rompas máis a cabeza, Moncho. O mellor que podes facer é mandar os rapaz a Inglaterra e que aprenda inglés. Inglés pa qué, Inglés agora fala cho todo o mundo. Se fora antes, que non nos sabía ninguén, ainda ten algún mérito, pero agora... Este argumento é impepinable, Ten razón. Nada, Inglaterra descartada. Bora. Seguinte opción, Alemanha.
Oh, alemán. Non te fíes dos alemáns, Monchu. Cando menos esperas dalles esa routada e métense nun conflito bélico de proporcións mundiais. É verdade. Aparte o teu chaval ben se lle ve que non é da raza deles e ali a mínima jasean, chue. Ala, veña, Alemanha tamén, fora. Seguinte opción, Grecia. Oh, Grecia. Por favor, Monchu, non mandes o rapaz a Grecia, que ese país está en un estado ruinoso. Sí. Ainda o vin eu onte no documental Viajeros Callejeros. Vin como teñen aquelo a casa do Concello, está todo en ruínas. Iso que se vía que antes debía haber cartos que lle manjaron unhas columnas tipo tanatorio destas. Pero buscas, por favor, que eso non é a casa do Concello, que é o Panteón de Atenas. E a mí que máis me dá que sea o panteón que sea o tanatorio. Dame igual, eu dixo que con todo o diñeiro que se lle inyectou desde Europa, que teñan aquelo, polo menos, home, botalle unha man de recebo. Nada, Grecia fora tamén. O atraso non o queremos, veña. Acabamos cos países todos da Unión Europea. Nada máis que quedaba Italia. Home, Italia, iso é outra cousa. Italia é un país cunha cultura e unha historia. Tes o Imperio Romano, o Renacimento. Carai, Chicholina, ou as festas nunca do presidente Berlusconi. Carallo, iso estaba ben para los tres, se puidarmos ir. Pero para meu Kevin José, para que queres lo italiano? A ver. Home, Moncho, tampouco te enganes, Coa trayectoria que leva o teu Kevin, o máis normal é que acabe de repartidor de pizzas. Ese sabe italiano, quieras que non. Xa leva unha preparación. Tamén ten razón. Pois veña, a Italia de cabezas. Italia. Pero eu non sei nada de Italia, papá. Non sei onde queda, nin o que falan, nin o que comen, non sei nada. Falan italiano, home, e comen o mesmo que nós. Espaguete, milanesa, calamares a romana, helados. Copiaron esa comida. Non, sobre eso hai teorías, pero xa falaremos outro día. O que importa é que en Italia podes facer cousas maravillosas, como pasear nunha góndola á beira do Coliseo con Sofía Loren collida do ganchete. Con quen? Sofía Loren, non a coñeces? Non me extraña, é da quinta de meu avó, pero pa seguro que o coñeces. A Benedito. Hombre, que fenómeno. Viva lá en Roma. Sí, vive en Roma. Sí. Buah, ti crees que se lle pido ao Papa que me leva a dar unha volta no papamóvil levaría? Buah, segurísimo, home. Ele é moi amigo da xuventude. Uau! Non terá cousas mellores que facer Benedicto XVI que andar paseando a Kevin no papamóvil. Pero, quen son eu para quitarlle ilusión ao rapaz? Ai, criatura. Imagina, xa te estou vendo. Ti, ali arriba do papamóvil, ali chantado no alto, saudando os gladiadores e os mafiosos sicilianos, están todo o día bebendo cinzano aos pés da Torre de Pisa. Ciao, bambini, arrivederci. Ciao, bambini, arrivederci. Pero, camán, así saudando, que os italianos son moi amigos de mover a man e de falar en chamar. Ciao, bambini, arrivederci. Ciao, bambini, arrivederci. Eccoli qua. Que? Ten ou non ten facilidade para os idiomas? Pois alá foi, entregar a solicitude para ir de intercambio a Roma. A ver se hai sorte. Colléronme. Pero quen te colleu? Que fixaches, desgraciado? Si nada, colléronme no sitio ese que me dixo papá. Roma? Sí, seguro que era Roma. Claro, Roma, a capital de Italia, payaso. Ui, pois eu creo que me confundín, é que como son aparecido... En onde solicitache o intercambio? Aquí, sí, en Romanía. Romanía? Ti me dirás que se lle perdeu ao noso Kevin en Romanía. Tranquila, muller, seguro que aquilo non é peor que isto. Que non? Entón por que escapan os rumanos para aquí a vender clins nos semáforos? Non é esa xente, sabe? Ademais non vai ir para a capital, non. Vai ir para unha provincia que dis que é moi fermosa. Sí, non me creo nada. Sí, bueno, aquí, mira. Foi seleccionado para o destino que solicitou, Romanía. Mais concretamente, a localidade de Sibiu, na fermosa rexión de Transilvania. Transilvania? Pero Transilvania onde viviu o conde Drácula? Ai, o meu pobre neniño que lle vai chuchar todos os anos vampiros. Que tan melodramática é. Ao lado dos castróns cos que vai Kevin de copas a Santa Comba, os vampiros transilvanos son sopa de sobre. Ademais, a culpa foi dele, por confundir Roma con Romanía. Hai que ler a palabra inteira. ¡Hala! ¡Xa está, Toma, meu neniño. Leva isto colgado sempre do pescozo e non o quites por nada do mundo, ¿Pero que faz, mamá? ¿Para que vou levar isto? Para que non che chuchen os sacos vampiros. ¿Qué?
Como? Que vampiro? Nada, a ver, xa estás asustando, rapaz. Pero ti, non lle fagas caso a tua nai, tranquilo. Estas son cousas que poñen os tipos ali de Transilvania, así no pescozo, porque é unha tradición que teñen eles, son costumes de cada país. Non ves que é un tuzariño que non ten preparación para andar polo mundo adiante. Pero que dir, mamá? Si sei perfectamente o que fago, sei os seus costumes e tamén sei o seu idioma. Ai, sí? É que sabes ti do idioma rumano? Ah, pois sei moito que me ensinou papá. E, por exemplo, ciao, bambino, arrivederci. Bueno, veña, vamos indo para o aeroporto que xa é moita hora. Veña, alá. Ciao, Cóirate, neniño. Durme nas iglesias. E alá o deixei, subindo ao mesmo avión no que veo a Transilvana. Ramona Comaneci, un primor de chavala. A verdade é que é unha rapaza ben xeitosa, É que dixen, que os transilvanos eran unha raza normal e corriente como todo. Non son vampiros, nin cousas así. No, pero pénsebe que é de fora, que non se parece nada a rapazas daqui. Carallo, non. É moito máis agraciada. Aquí non hai estas chavalas. Sí, concha. Que tal, Ramona? Que tal a viaxe? Nada, non te mates, Xo intentei eu no coche vindo para aquí, pero non entende nin papa. Falei a modo, berreille, e non entende, non? Ti non falas a nosa lingua, o galego. Di que sí, a cabrón. A mí non me falou. A ver, di algo, muller, di. Ti. Au revoir, bon ami. Oh là là. Outra vaca no millo. Aquí queixámonos moito da calidade do noso sistema educativo, pero por aí fora tamén lles chega, Polo menos en Transilvania. Marcos tenía una lista de deseos para vivir intensamente antes de los 30, así que fue fácil saber qué regalarle. Hacer un trío, volar sin motor, tocar en una orquesta, montar en elefante, plantar el chupinazo, superar su miedo a las alturas, bañarse desnudo en el mar. Hoy cumplo 30 años. Salir en la tele. Y después de cumplir mis deseos, me doy cuenta que me basta con el último. Vivirlo todo con mis amigos. Kevin Payaso. Onte chegou a Lameiro o circo. 4 carromatos cativeiros, unha carpa chea de merda, xente triste. Bueno, en fin, o espectáculo desagradable e deprimente de todos os anos. Evidentemente, fomos todos xuntos á función, faltaría máis. Así que dis que era un xabarín rapado. Tancho dixen, pois, que escolleron un xabarín rapado no cero e nos cartéis anunciaron como demo de Tasmania. E os pitufos, que me dir dos pitufos? Os pitufos estaban ben. Ben pintados, sí. Como pintados? Eran 4 ananos, porque colles un enano, carallo, colles unha pistola, píntalo de azul e tes 4 pitufos. Por Dios, tamén. Canto para atrás foi o mundo do circo. Donde quedan os fofós, os miliquis, os gabis? Aqueles non enjallaban. Aqueles sí que eran payasos. A parte do demo de Tasmania e dos pitufos, tamén vimos a incrible cebra de Mongolia. Cebra de Mongolia. É un burro pintado a brocha gorda. Pero, a que non sabedes a quen conquistou o gran mundo do circo? Alguén de Lameiro. Sabedes quen? Ese. Pídocho polo que máis queiras, Querintiño. Non digas máis estupideces e quitas a roupa dunha vez. Non a penso quitar, mamá. Ese espectáculo de circo foi o máis fermoso que eu vin na miña vida. E eu quero formar parte dele. Deixame a min, tranquila. A ver, Kevin José. A min o do circo parece unha saída razoable ao problema do paro, vale? Pero é que para actuar no circo tens que saber facer algo. Nunca debín pronunciar esas palabras. Cando aprenderei a estar calado? Va, veña, va. Agora vos, Ei! Bueno, eles collían e tiraban as laranxas así para arriba, e depois collíanas unha con esta man e outra con outra, e viña, volvían as laranxas... Mira, Kevin, como rompas algo, mátote, oiches? A ti, dille algo.
Kevin, dirás que estou tolo, pero para min que isto do circo non é o teu, Por que non o quitas da cabeza, Non, eso nin de broma, papá? É o meu soño e eu non penso renunciar a él. Digo, só que te ven diante. Vale, vou criticar a leira, vale? Psicomotricidade, nula. Gracia e chiste, cero. Pero eso sí, o noso Kevin José é terco e castrón como a cebra de Mongolia. Mamá, queres que che dé unha sorpresa? Non. Papá, queres que che dé a sorpresa que lle tiña preparada a mamá? Papá, queres unha sorpresa? Sí, home, sí, quero, que morro de ganas por... A ver, cale. Ui, mira que flor máis bonita teño. Mira, ui, que ben ule, queres ulila, papá? Non, desei non, acércate un pouco, xa verás que ben ule. Mira. Ai. Ai. Ui, que ben ule, E así que foron pasando os días, o Kevin foiso soltando. Xa ninguén en Lameiro estaba a salvo, pobriños. Hola, benvidos ao show do payaso Parrocho, o cómico máis divertido do mundo. Moi boas noites, señora. Ui, caeu o meu pano chan, poderíamos recoller? Permiso. Sí, quen é? Hola, Kevin. Que tal? Practicando. Moi ben, home, moi ben. Sí. E teu pai anda por aí? Non sei en onde está. Ui, caeu o meu pano chan, poderíamos recollerli, non? Sí o sí. Ai. Home, pode ir ao circo. O circo está ben. Ou circo ou a Lexión Española. Calquera das dúas opcións son boas para que o rapaz fortaleza o carácter. Pero, francamente, entre o circo ou a Lexión Española non sei que recomendarse. Isto é para vostede, don Anselmo. Gracias. A ver, que será isto? Ningún pedido pendente. Ai, señor, os fillos, que problemas dan. Caramba! Isto semella un regalo, non? Que será? A piques de levar un infarto. O mellor de todo foi que a don Anselmo aclaráronselle as ideas. A lesión! Nada de circo! A lesión que marcha a Afganistán! E que non volva nunca, Moncho! E o de don Anselmo non foi nada. O peor foi para min que casi me rompe a crisma. Moncho, ese rapaz está trastornado. Grazas, home, grazas por abrirme os ollos. E que notición. Pois toma medidas, meu, toma medidas. E que merda fago, interno? Eso era o propio, pero como é moi caro, o mellor vai ser que dixe circo. Que recorre o mundo, a ver se espabila. Pois eu creo que estades exagerando, Porque antes estivo por aquí e non pasou nada. E máis, trouxome un regalo, mirad. Agora dáselle polos globos. Onte eran as bromas cos petardos. Que? Aquí non sabedes o que é? Globos retorcidos. Hai que ter un pouco de imaginación, Lino. É un koala. Mira, vou non guardar detrás. E de paso trae os callos. Vale. Como extraña a min. O que ia dicir eu é que me extrañaba que o Kevin abandonase tan rápido a súa querencia polos petardos. Na pota dos callos, Moncho! Puxo un petardo na pota dos callos! Pero ese rapaz non respeta nada, o que? É o que deixaré, Moncho, que marche co circo dunha vez. Mira, Moncho, toma! Lévalle isto e dille que meta o koala no cu. Nunca na historia estiveron as xentes de Lameiro tan unidas por unha causa. Así que, con moita dor do corazón, tivemos que deixar marchar a Kevin co circo. Soaba ben, Demasiado perfecto para ser certo. Hola, familia. Fillo, volviches. Sí,
dime conta que o rollo do circo non molaba tanto. Aló? Que pasa? Non lles gustou o teu número das laranjas? Non sei, pero eles o que querían era pintarme toda azul de arriba a baixo e presentarme como pitufo xigante de Lameiro. Claro, dixelles que non. Fixeches moi ben, filliño, claro que sí. Vou ir á cociña a comer algo, que teño moita fame. Vai, que hai callos, veña. Nin se che ocorra, Moncho, que nin che pase pola imaginación. A ver, para payaso non vale calquera, E o meu Kevin non ten nin a gracia nin os tiros suficientes para ser payaso. Nada que ver comigo. Quedoulle moi bonito o nome, payaso parrocho. Si está ben, pero do resto nada, home. Non como a min, porque eu é poñer unha perruca. E xa está. Xa son o payaso parrocho. Hola, amigos, que tal? A que non se vedes como se di en chino? Non se pode fumar. Tira cabicho, chan. É como se di en árabe. Ali ven teu pai. Ai, amigos, hola, que tal? A que non se vedes que era un home que cada 2 por 3, 6? Ai, hola, amigos, benvidos ao fabuloso mundo do circo. E agora vou meter un golpe contra unha porta. Vou tomar unha de pulpo e vou para cá. Cajo la vida. Chaval, antes enfadeime porque estaba pai diante e claro, hai que poñer un pouco de respeto. Chaval é un coñero de carácter. O pai, é que non sei onde o saca, porque o pai tampouco é moi chistoso, pero chaval, carai, eso sí que é humor. Estas caralladas. Ainda que se trajen unha camisa. Esta é para partirse o cu de risa. E non a mierda de Woody Allen nin esas cousas que hai por aí. O Circo del Sol. Nada, petardazos e tartas. Eso é o humor.